Os municipios de Ribeira e Padrón acollen o próximo xoves a campaña informativa Dálle Luz á túa factura. En Ribeira realízase o 15 de decembro no Centro Cultural Luz Tres Rivas. A campaña informativa Dálle Luz á túa factura que está a desenvolver a Xunta de Galicia a través da Consellería de Economía, Emprego e Industria chegará o próximo xoves 15 de decembro aos municipios de Ribeira e Padrón, onde se informará aos consumidores sobre as claves para que poidan aforrar no seu recibo eléctrico, centradas en aspectos fundamentais como elixir o tipo de contrato máis axeitado para cada fogar, revisar a potencia contratada ou valorar a discriminación horaria. As charlas están programadas no Centro Cultural Luz Tres Rivas de Ribeira a partir das 4, e no Auditorio de Padrón dende a 7:15, o día 15 de decembro. Durante as xornadas prestarás especial atención ao aforro e eficiencia enerxética e achegarase ao público existente información sobre como realizar os diferentes trámites ou presentar reclamacións ante as compañías eléctricas. Esta campaña informativa, desenvolvida pola Consellería de Economía, Emprego e Industria a través do Instituto Galego de Consumo e do Instituto Enerxético de Galicia, chegará a máis de 70 concellos galegos. Os consumidores poden acceder nas webs do Instituto Galego de Consumo e do INEGA a unha nova aplicación na que, introducindo seus datos de consumo eléctrico, recibirán recomendacións concretas ou consultar as súas dúbidas no teléfono gratuito 900 907 723, así como na páxina de Facebook Dálle Luz á túa factura. Estas ferramentas complementan o traballo de información e asesoramento que se desenvolve a través do Instituto Galego de Consumo e das Oficinas Municipais de Información ao Consumidor.